E hoxe é unha xornada máis enfocada a músicas do mundo, máis concretamente a música brasileira. Fixemos pola mañá un obradoiro con dous profesores de Extremadura, con Miguel e Caterín da Asociación Mudarte. E agora pola tarde temos o placer de ter de invitado a batucadas de diferentes partes de Galicia. Temos a Xebaía de Marín, unha das mellores batucadas ao meu parecer de Galicia. Temos dúas batucadas de Carballiño, a nosa, a do Conservatorio, que se chama Percucar, e temos a Batucarva, que é unha batucada de reciente formación. Temos tamén os percutores de Ourense, unha batucada xa con moita experiencia. E temos, a ver se non se me esquece ninguén, que máis por aí, a Xebaía, os percutores, Batucarva, Percucar. Esas son todas as batucadas que temos. E nada, e para pechar o festival vamos ter un show de batería da man de Nathan Drummer, que é un alumno noso moi talentoso, e vai pechar o festival. Que decir, bueno, do festival, que estamos moi contentos. Reunimos a preto de 200 percusionistas de toda Galicia, e esperamos cada ano seguir crecendo, e bueno, dar as gracias ao Concello por son os principais os que fan posible este festival, xunto a outra serie de patrocinadores que aparecen no noso cartel principal, que axudan moito a que este festival se poda levar a cabo.